Enredos patrocina este espacio. E case sen querer acaba o primeiro trimestre deste curso escolar. Atrás quedan esos primeiros días de clase, o Samaín, o Magosto, e xa estamos de pleno no Nadal, e para a mostra este xornal escolar. Na primeira clase estamos na biblioteca do centro de primaria e temos os alumnos de sexto e os alumnos de 5 anos. Vamos a cantar unha canción que se chama Pobre alma soa, que é un poema de Rosalía, musicado por unha compañeira mestra de música que se chama Conchi López, moi implicada no equipo de normalización. Estes nenos é unha das actividades que fan durante o curso no proxecto de apadrinamento lector. Levamos anos con el e os nenos de sexto axudan no proceso lector aos nenos de 5 anos. E durante todo o ano van facendo actividades e esta é unha delas para potenciar tamén o galego. O conto de hoxe vai ser A que sabe a lúa e está feito para os nenos de 3 aniños. Un bo día, unha pequena tartaruga subiu camiñando o monte máis alto. E no monte máis alto subiu a pedra máis alta. E na pedra máis alta subiu a cucha máis alta que había que ver. Estarrincouse todo o que pudo. Vamos a estirarnos moito, pero non lle chegou. A tartaruga non lle chegou a lúa. A lúa, que estaba mirando no ceo, botouse a rir e dixo: hai que ser pampos, igual pensan que poden collerme a min, que estou aquí arriba no ceo, e eles aí abaixo na terra. Eso é imposible. Pero gustoulle o xogo. Imos chamar por ela. Temos outra que é moi especial, que fai anos que levamos cun proxecto que se chama Maxia de Ler, impulsado por unha compañeira tamén mestra de primaria, que se chama Noelia Tesouro. Ela comezou facendo contacontos en primer ciclo.
E, bueno, fomos dando forma e outro compañeiro que se chama Rafa Tabarés incorporouse a ese proxecto e agora pois, é un proxecto que levamos a infantil, primeiro ciclo, saímos ás escolas infantís, a aula hospitalaria e a centros de maiores para bueno, pois, dar un poquinho de ledicia en calquer momento e sobre todo tamén potenciar o galego. A terceira parada, dentro da formación de profesorado que temos este ano, podemos contar con unha cortadora láser. Entonces, os mestres de infantil e primaria, pois, de primer ciclo, pensaron en a ver como podían aproveitala. Os alumnos de segundo de primaria están facendo as súas boliñas de Nadal, co seu nome no proxecto iPad, e despois pasan a madeira de balsa. Están todos ilusionados. Me dijo que El Salvador nació, hay que celebrarlo. ¿Y para dónde nos vamos? A Belén yo voy. Ropa pom pom, ropa pom pom, ropa pom pom. El corazón hace pum pum pum, porque me voy a ver a Jesús. No quiero quedarme atrás, no, no, no. El pastorcito se me acercó y sonriendo me preguntó. Una bola para decorar un poco árbol de Navidad para nuestra casa. Hacer la bola. Cambiar o color, también cambiar el color. Y nos estamos pasando muy bien. ¿Dónde nos vamos? A Belén yo voy. Ropa pom pom, ropa pom pom, ropa pom pom. ¡Bon Nadal a todos! Despois, os de infantil, os mestres están facendo as figuriñas do Belén para que as familias decoren, porque todos os anos facemos un Belén para decorar a nosa entrada de correxidor. Entón, pois, se verán ao colexio a facer o Belén, entre todos. Tamén, sí, entre toda a familia. Tamén usamos cartón, bueno, unha maneira de reciclar tamén. Rapidito me voy. Me voy pa' Belén. A Belén yo voy. Ya me voy. Ropa pom pom, ya me voy para ropa pom pom, ropa pom pom. A Belén yo voy. Ropa pom pom, ropa pom pom. A Belén yo me voy. Ropa pom pom. Lai, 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 lai. A Belén yo voy. E con estes cornos do heavy metal, hoxe estamos no colexio Saco e Arce de Toén. Eles van nos facer unha viaxe musical e imos empezar polo heavy metal. Well, it's midnight, damn right, we're wound up too tight. I got a fist full of whiskey, the bottle just bit me. Oh, that shit makes me batshit. Ao inicio de curso, o claustro pois fai unha proposta de proxectos para levar a cabo ao longo do ano e este ano, pois nada, o título foi Viaxe musical, aproveitando tamén que nas letras pois que é dedicada á tradición oral. E nada, o produto final que queremos conseguir é unha exposición. Entón, durante todos os trimestres estamos traballando de diferentes actividades. Este trimestre, pois nada, repartimos por cursos estilos musicais. Entón, co título correspondente, o alumnado preparaba, pois, o que vistes aí un exemplo, non? Pois, a vestimenta, como xurdiu, os instrumentos, bueno, cousas anecdóticas que eles queran compartir cos compañeiros. Durante toda a semana, pois, ponse música dese estilo musical e o venres, pois, na biblioteca fan a exposición de todo o que prepararon, para
para que os demais pois tamén aprendan. E xa estivemos con rock, que foron os de infantil, tivemos música clásica, bandas musicais, bueno, metal, que foi o que vistes de agora. Aproveitamos tamén para o Nadal pois traballar as panxoliñas, só estamos con un traballo no que implicamos as familias que colaboran moito e diferentes institucións que temos no Concello, unha recompilación así pois da tradición oral no Nadal. Bueno, vamos un pouco relacionando toda a temática do proxecto coas diferentes actividades. Vedes, por exemplo, que os instrumentos que temos aquí foi do Samaín, que fixeron instrumentos monstruosos, aproveitando pois que traballábamos a música. Ali a árbore de Nadal, pois este ano aproveitamos tamén con elementos musicais. Bueno, vamos así entrelazando para traballar todos os contidos ao longo de todo o curso. Tiñamos que falar sobre o heavy metal, entón pois falamos un pouco de heavy metal, un tipo de música de Morta Marcha. A roupa que levan postos de heavy metal son negros e poden levar cruces ou calaveras ou dragóns. Poñer a man cornuda. Metálica é moitísimo. E como estamos en Nadal, tamén imos decorar con eles unha árbore e tamén nos van a cantar unha fermosa canción de Nadal.